Gracias, Ana. Ben, vou comezar a miña intervención titulado Recurso da música na obra de Luisa Villalta, relacionando, en primeiro lugar, a música e a poesía. Quero dicir, a base desta intervención vai ser a relación entre a música e a poesía. E relacionareina a partir do clasicismo grego, que a música xogou un papel fundamental na obra creativa de Luisa Villalta é evidente. A música abriulle todo un mundo de estruturas, de recursos técnicos, de visións estéticas que pasou a aplicar a súa creación literaria, non só poética, literaria en xeral. Desde o comezo mostrouse seguidora do concepto de musiqué da Grecia clásica, é dicir, a música, a arte das musas por excelencia. Pero a musiqué na Grecia clásica non era só a música instrumental. Englobaba tres artes hoxe absolutamente diferenciadas, como son a música, a poesía e a danza. E estas tres artes Luisa utilizou para os seus fins creativos o elemento que as une. Ese elemento é o ritmo. Ben, os estudos musicais literarios de Luisa Villalta foron contemporáneos, foron simultáneos e dunha maneira que comprobaremos evidente, pois fixeron que relacionara as súas ansias creativas literarias coa música. Era intérprete de violín, estudosa da música e lóxicamente chegaría a relacionar as dúas artes que lle apaixonaban. Xa desde o comezo na nosa casa pois se facían uns seráns poético-musicais durante temporadas a diario, e neses seráns interviñamos tan só tres persoas, que eran Luisa Villalta, o compositor Juan Durán e eu mesmo. Ben, nestes seráns líanse poemas, comentábanse, Luisa presentaba as súas primeiras creacións e a nivel musical facíamos interpretacións en vivo dos tres músicos ali presentes e, ademais, e isto vai ser importante na súa idea de aplicación da música á poesía, Juan Durán e máis eu escoitábamos a partir da partitura, mirando pola partitura, determinadas obras importantes da historia da música, facíamos análises estruturais das obras, comentábamos os recursos técnicos utilizados polo compositor, e a todo iso asistía Luisa. Iso faime afirmar que lle influiu nas súas primeiras creacións e, como vería ao longo dos 16 anos que compartimos, pois non só na súa creación poética, senón ensaística e literaria en xeral. Ben, vou salpimentar, digamos, a miña intervención con audicións, breves audicións, relacionadas con Luisa. Ou ben obras escritas para ela, ou ben obras que ela estreou, ou ben obras tamén dedicadas a ela e baseadas en algún verso dos seus de música reservada, exactamente. Ben, a primeira audición que vou poñer titúlase
O Café de Espellos. Esta é unha peza para 3 violíns, unha música escénica para fragmentos teatrais de don Ramón Otero Pedrallo, e para 3 violíns, é unha música sinxela, de escasa duración, pero interésame poñela aquí, porque foi estreada por ela como primeiro violín, e ademais porque responde a súa maneira de entender a interpretación, un concepto que logo vai trasladar a poesía. A súa maneira de entender a interpretación, moi esquematizada, sería, co mínimo de elementos, expresar o máximo. Ben, antes de centrarme concretamente no léxico musical utilizado por Luisa Villalta ou nos títulos das súas obras que teñen referencias musicais, pois non quero deixar pasar por alto citar a unha persoa, a un amigo que foi fundamental para que Luisa publicase, para inserila no teatro, na creación dramática, que é Francisco Pillado, que foi precisamente quen conseguiu, despois de moitos atrancos, que se publicase en Edicións do Castro o seu libro, o seu primeiro poemario, Música Reservada. Ben, despois de citar, que non o podía deixar pasar por alto, a Francisco Pillado, persoeiro fundamental na vida de Luisa, pois pasaría a falar xa en concreto de títulos das súas obras que nos axudan a entender de que maneira relacionaba Luisa a música e a poesía. Ben, temos aí 4 títulos: Concerto para un home só, un monólogo dramático; Música Reservada, o seu primeiro libro de poemas; Silencio ensayamos, o seu primeiro libro de relatos; e Ruído, o segundo libro de poemas. Ben, antes de nada direi que a influencia da música na obra de Luisa non é superficial. A música, cando a utiliza, ou algún concepto musical, foxe do lugar común, preciosista, reservado a unha sonoridade léxica, fose dos campos semánticos habituais en moitas estéticas románticas ou modernistas. Antes ben, desde o primeiro momento, resulta evidente por o seu interese por relacionar en profundidade a música
e a literatura. En Concerto para un home só, por exemplo, asistimos a unha declaración filosófica de como vai relacionar a música e a poesía. O argumento de Concerto para un home só é moi simple. Un violinista que vai dar un concerto ante un público que o agarda expectante e resulta que sai ao escenario e non pode tocar porque di que se lle romperon as 4 cordas do violín. E que, como non pode defraudar ao seu público, pois se vai dedicar a falar. É dicir, a música vai ser sustituída pola palabra. E de que maneira vai ser sustituída? Pois polo elemento que teñen en común as dúas artes, o ritmo. Entón, asistiremos a parlamentos abstractos, filosóficos, estéticos, de todo tipo, sempre utilizando un ritmo absolutamente poético. Ben, en Música Reservada, o seu primeiro libro de poemas, de 1991, o título, pois, nos dá, se nos paramos a ver o título, pois podemos pensar que é un poemario íntimo, unha música reservada, é dicir, algo que vai poñer en coñecemento do leitor, a súa intimidade vai no poñer en coñecemento do leitor. Pero, cando lemos o prólogo, vemos que música reservada é outra cousa. A música reservada é a música riservata do Renacemento italiano, de compositores que estaban fora da moda, das estéticas, e que escribían a música para un público selecto, para unha minoría, para unha élite. Polo tanto, música reservada vemos que ao mesmo tempo é unha declaración de intencións. Estános indicando, como un manifesto, estános indicando un destinatario. Ese destinatario é unha minoría ilustrada. Ben, en terceiro lugar, en Silencio ensayamos. Os títulos de Luisa estaban moi pensados e repensados, pois podemos interpretalo de diferentes maneiras. Eu quedarime con unha que direi ao final. A primeira delas é que se lle pon o título do último relato, como se fai en tantas ocasións. Silencio, ensayamos. Un relato, por certo, de temática totalmente musical. Esa é unha frase que din os músicos cando alguén fai ruído e non poden ensayar porque non se poden concentrar. Silencio, ensayamos. Ben, outra opción que pola que eu me decido é silencio, é dicir, respeto ao que van ler. Respeto a miña opción creativa. Este é un libro de relatos que ensaya diferentes maneiras de facer un relato. Un deles é Silencio, ensayamos. Ben, teño que comentar os libros de unha maneira moi sintética, porque senón non me daría tempo a dicir o que teño que dicir. Ben, vou poñer unha segunda audición da mesma obra do Café de Espellos para trío de violíns en relación coa maneira de interpretar da que logo falarei.
Ben, a seguir falarei do prólogo de Ruído, o cuarto dos libros que citara antes para falar dos títulos, e en Ruído, no prólogo, pois podemos sacar moitas conclusións do prólogo. Entre o ruído e o sonido hai unha imposible distancia de interferencias, vibracións erróneas ou desquiciadas, intercambios onde a pureza é só a figuración última do significado. Mentres a música se prolonga en ecos interminables, abríndolle portas ao infinito, o ruído é, por si mesmo, un astro estourado cuxas partículas caen a toda velocidade e se desintegran de súpeto para ser sempre outra cousa, noutro lugar, con outro valor. Dentro, ensurdecido de vértigo, un corazón galopa o seu ritmo, fuxindo da propia fuga, arrasando e esquecendo. E agora cabe preguntarse que está primeiro, cal é o límite, até onde se pode producir unha man contra a outra, a imperfeición cotidiana do ruído ou a depuración excepcional do sonido. E nós, afinal, que somos? Ben, o poemario Ruído, polo título, podería, falando dunha persoa que coñece a música, podía remitirnos ao futurismo italiano, ao futurismo musical, o futurismo de Russolo e de Pratella, que inventaron máquinas, os famosos intonarumori, para colocar o ruído como centro da expresión musical, da expresión artística. Ben, pero non vai por aí o libro. Quero dicir que para Luisa o ruído é unha desviación, é dicir, é unha maneira de afastarnos do mundo harmónico do sonido, da melodía, da beleza. O ruído afástanos do silencio, pero ese silencio para o son é algo imprescindible, é necesario, é ese pano de fondo onde podemos inserir a beleza artística. Ben, para Luisa o ruído é interferencia, vibración errónea, imperfección, fronte ao son, a música, que, como di ela, propón un eco infinito, un transcurso, unha depuración que acada a perfección. Mediante o son, mediante a súa palabra poética, busca a perfección, porque ela tiña, ademais, que non o comentei antes, unha vocación de poeta universal. Ben, dicía que o ruído e o son opóñense ao silencio, pero de diferente maneira. O ruído destrúe o silencio. O son utilízao como pano de fondo para presentar esa beleza musical. Isto mesmo é o que busca Luisa na súa poesía. Ben, a seguir vou poñer unha audición dunha obra que lle dediquei a ela, que en relación coa música que non cesaba de estudar, que eran as partitas e sonatas para violín só de Johann Sebastian Bach. Eu escribí unha partita para violino só, para ela, que nunca a chegou a estrear, e está dividida como as partitas tradicionais en 4 movementos, alemán, Bourré é o que vou poñer, o Bourré, a sarabanda e a xiga, e vou poñer este movemento porque responde tamén a súa maneira de estruturar a poesía, tamén comentarei non máis adiante nas conclusións dunha forma sintética, unha visión matemática da música que se corresponde coa poesía.
Ben, falaría agora moi brevemente de política e estética musical, da consideración de música popular e música culta. Eu vou nos reducir unha simple afirmación, que Luisa conviviu cunha gran contradición, a imposibilidade de aunar as súas ideas políticas coas súas ideas artísticas, coa arte para o pobo e a arte minoritaria. Ela decantouse, como vemos no seu primeiro libro, Música Reservada, por unha arte para unha minoría ilustrada, fuxindo da sinxeleza da arte popular. No prólogo de Música Reservada manifesta todo isto, pero me vou quedar cos elementos fundamentais, que son, afirma ela, que o son é anterior á palabra, ata que se reúne con ela na musique grega, únese polo ritmo. Ben, mediante o ritmo melódico e o ritmo poético establece unha relación totalmente simbiótica entre poema e melodía. Vou pasar a unha breve audición de O Paseo das Esfinxes, peza teatral para que fixen eu a música. Ben, en canto a música como recurso poético, podería estar falando moito tempo, vou abreviar o máximo posible, e con afirmacións como que o concepto musical de interpretación traslado a poesía. A súa idea de interpretación, a súa poesía, perdón, é para ser interpretada. É unha poesía complexa, abstracta, matemática, difícil. No seu primeiro poemario, Música Reservada, encontramos mostras abondosas do seu estilo de relacionar música e poesía. Tamén encontramos un manifesto poético e voume centrar no poema con que remata o libro, onde vemos unha relación estrutural entre a música e a poesía. O poema cíclico para soprano e cuarteto de corda, ao que tamén tiven o prazer de lle poñer música, pois está dividido en 4 movementos, que son, tal como lles chama ela, Alegro, o océano e as ondas; segundo, Adagio, a terra e as árbores; terceiro, Scherzo, as aves; e cuarto, Finale, o ceo e as nubes. Vemos unha estruturación de cuarteto clásico, de sinfonía clásica, de sonata clásica, en 4 movementos. Eses movementos responden rítmicamente a como eran na época clásica. É dicir, o alegro, o primeiro movemento dun cuarteto, pois era rítmico, rápido e rítmico. O segundo movemento era tranquilo, lírico. O terceiro movemento era un xogo, un scherzo. E por último, un movemento que podía lembrar detalles, motivos dos movementos anteriores ou simplemente ser un movemento rápido ou un rondó.
Ben, ela relaciona-o con os elementos da natureza. O océano e as ondas é o primeiro movimento. O movimento rítmico, igual que no cuarteto clásico ou nunha sonata clásica. En segundo lugar, a todo isto fixémonos que imos ascendendo unha especie de metáfora do que sería o seu interese creativo. Do océano e as ondas pasamos a terra e as árbores, o segundo movimento. Xa temos onde pisar, xa temos algo fixo, e temos algo que nace de aí e que segue ascendendo, as árbores. En terceiro lugar, temos un xogo. Ese xogo son as aves. Aquí asistimos a unha especie de escrita automática en que o único que interesa é o ritmo. Eu tive a ocasión de escoitar moitas veces a Luisa lendo en voz alta, declamando este poema, e era absolutamente como escoitar unha peza musical. Ben, por último, o ceo e as nubes, seguimos ascendendo, lembremos o océano e as ondas, co seu ritmo, despois pasamos pola terra e as árbores, seguimos ascendendo as aves, e por último chegamos ás nubes e ao ceo. O último movimento titúlase O ceo e as nubes. Ben, tamén dito de forma esquemática para abreviar, pois o ceo sería a perfeición, o absoluto, o inmóvil. As nubes, o que transcorre, o transcurso, o movimento, a imperfección. Ben, a última audición que vou poñer, antes de meterme nas conclusións, pois creo que non a vou poñer porque senón non me dá tempo. Entón, paso as conclusións porque non quero pasarme moito de tempo. Ben, esta audición, Resplandores do silencio son as sombras, está baseada na primeira, a miña primeira obra sinfónica, e está dedicada a ela e escrita sobre un verso que é Resplandores do silencio son as sombras, un verso de música reservada. Pero pasemos ás conclusións moi abreviadamente. Ben, a súa poesía é para ser interpretada, se o comentei antes, é unha poesía complexa, abstracta, difícil. Ben, a súa poesía cerebral, bagiana, matemática, comprobarémolo nos exemplos finais se alguén non o comprobou lendo os seus libros. Ben, ela dedicou especial atención ao estudo de Johann Sebastian Bach, as súas estruturas, que as comentamos nos seráns de que falaba Juan Durán e máis eu con ela. Ben, e dai aprendeu, entre outras cousas, que o contrapunto armónico, imitativo, típico de Bach, podía trasladarse a unha clave poética. Ela procurou facelo. Non podo estenderme en explicar isto porque senón non acabo coas conclusións. Ben, importante, o propio léxico musical que aporta sonoridade ao poema, é dicir, aporta o que normalmente se soe dicir musicalidade. Ben, pero a utilización dos conceptos musicais non é só pola súa sonoridade, senón que tamén unha chave ética, estética ou filosófica do que nos vai contar nos seus poemas. Foxe de toda a versión intrascendente, xa vimos a consideración do ruído que tiña. Cada palabra relacionada coa música aporta un novo sentido a esa palabra, ao mesmo tempo que o converte en centro da idea que expresa o poema. Ben, os recursos referidos á música non son xamais decorativos, son esenciais. O que buscan é que o lector se submeta á súa proposta, ao ritmo dos seus versos, ao seu campo expresivo, exactamente igual que na armonía tonal ou no contrapunto tonal, pois a modulación
percorre diferentes tonalidades e abre distintos campos, distintas interpretacións, distintas paisaxes. Isto mesmo é a poesía de Loisa Villalta, porque é unha poesía abstracta. Ben, a música e a palabra formaban parte inseparable do seu cosmos particular, de forma simbiótica. Como última conclusión apresurada, direi que recuperou para os seus intereses creativos a idea da música grega, da música grega, a unión entre a música, a poesía e a danza. Cito as súas palabras, case para finalizar. A palabra melódica é a reflexión rítmica sobre a música da existencia, un camiño ao coñecemento. A palabra melódica, é dicir, a palabra e a música son o que ela considera o camiño ao coñecemento. Ben, podería citar algúns poemas de música reservada que apoiarían as conclusións que saquei, pero vou finalizar, que xa me pasei, citando os tres versos dun poema titulado Courante. Courante é unha das danzas, a segunda danza da suite barroca, alemán de Courante, Sarabande e Gigue, e a Courante propónnos estes versos: como terra e árbore, en palabra e música, desúnese o ser. A miña tese é que ela pretendía unir a palabra e a música no ser. Ben, e xa para finalizar, voume usar a cualificar a Luisa como poeta da música. E por último, quero agradecerlle a Sofía Falero a elaboración dos vídeos a partir das súas creacións artísticas sobre seda. Grazas a todos vostedes.